cando somos violentas, pois hai algo que non estamos querendo ver de nós mesmas, algo do que non queremos facernos responsables, e explotamos cara fora derramando toda a lava do noso volcán sobre a outra persoa. Temos esta especie de estrategia inconsciente, ou ás veces pode ser que sexa unha estrategia moi consciente incluso. Pois esta estrategia de buscar aquel que consideramos o elo máis débil da cadea e cebámonos con el. E isto pasa tanto a pequena como a gran escala, dende a familia até as guerras. Escollemos aquel ser sobre o que sentimos que temos poder e vomitamos encima todo o noso fel. En vez de mirarnos a nos mesmas e observar toda esa violencia que cargamos, escollemos proxectala noutra persoa e aí empeza a cadea. Multiplicamos a violencia a cada momento.